Consideramos oportuno rendir un merecido homenaje por su trayectoria social, pero principalmente por el legado que a todos nos ha dejado. Claro ejemplo de los que, como yo, comenzamos nuestra andadura en los movimientos sociales defendiendo causas justas y motivación clara de aquellos que, por bien de todos, tenemos que continuar con su labor. Su actitud ante la vida y la enfermedad nos ha dado una lección a todos los que lo conocíamos que nos impedirá aceptar derrotas. Carmelo será para todos la persona que nos servirá de guía para buscar fuerzas, ser constantes en nuestro trabajo, en nuestra vida diaria y tener siempre esperanza. Y lo más importante, caminar con respeto, limando asperezas y buscando la parte positiva y humana de las circunstancias. Se ha propuesto por parte de una amiga de Carmelo, Piedad, mantener su memoria con un monumento vivo, símbolo de la fuerza. Tres carballos que plantaremos en forma de triángulo. Sus vértices representarán el Seijo, lugar que lo vio nacer, Caranza, el barrio en donde vivió, y Bazán, donde desarrolló su labor profesional. A continuación, José Torregrosa, Pepe Leira y Fernando Ocampo nos recitarán unos poemas dedicados a Carmelo y a su familia. 3, 2, 1, 0. Miles de barcos monocasco pasando por diante das nosas costas. Prestixio. Un día tiña que suceder. Miles de peixes mortos. A conta atrás. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Miles de metaneiros pasando entre castelos, millóns de medidas de gas dentro da ría. Un día pode suceder. Miles de persoas mortas. Perdoade que hoxe vos preocupe. Carmelo marchou polos buracos do planeta, pero non, que o vento de León Felipe o acompañe. Este poema escribiuno Rosa Méndez para hoxe e para sempre, con amor, o amor que todos sentimos por Carmelo e a súa familia. Poema de esperanza, para Carmelo. Martes de Entroido, case ás 3 da tarde, unha máscara de morte convocounos no peirao. Agás ti estábamos os de sempre, coma sempre, dispostos a berrar consignas solidarias pola vida e pola ría. Martes de Entroido, caendo as 3 da tarde, un vento quente do sur echáballe o camiño ao gas ameazante que viña do poder. Non precisamos berros nin estrondos coñecidos. Todo mudou de súpeto. Era a túa morte, Carmelo, que viña polo peirao abrindo paso a un pranto concentrado, alí, entre bandeiras exixentes de xustiza, entre miradas cómplices na dor e na carraxe. Ese día, fuches ti que marcou data e hora da batalla. Quizáis por recordarnos que seguirás moi preto loitando nesta banda de nacente. E venceremos, Carmelo. Venceremos porque levamos na man as espadas da razón e non hai armas no mundo que consigan abaixalas. Venceremos, Carmelo, venceremos. E por ti, por todos nós, polos que queden, será esta vitoria saunosa e implacable. Entrementres, onde estés, vai preparando un espacio aberto para nós,.